Ecoloxistas en Acción vén de poñer en coñecemento da relatora especial das Nacións Unidas sobre a situación das persoas defensoras de dereitos humanos o uso sistemático de denuncias abusivas e infundadas por parte da empresa mineira de Sanfinx. Sosteñen que a firma está a presentar denuncias con afán intimidatorio contra as organizacións ecoloxistas e sociais que veñen denunciando a situación ilegal da explotación e os danos ambientais que causan as súas verteduras a tan só 7 kilómetros da ría de Murosnoia. A última destas denuncias foi unha querela presentada contra Ecoloxistas en Acción por un acto simbólico desenvolvido pasado 5 de xullo, no que activistas da organización taponaron durante uns minutos a tubaxe pola que verten as augas residuais da mina. O xulgado de instrucción número 2 de Noia abriu dilixencias, chamando a declarar a un representante da entidade. É a segunda vez en menos dun ano que o grupo australiano presenta unha denuncia contra Ecoloxistas en Acción, que xa fora denunciada en 2022 ante o xulgado de Negreira, baixo un pretexto similar, meses antes de que a Xunta declarara a caducidade das concesións mineiras e de que se iniciase un procedemento sancionador por verteduras ilegais contra a mina de Santa Comba. Daquela, o xulgado arquivou a demanda. Aínda que dende a organización ecoloxista confían en que agora o resultado será idéntico, decidiron denunciar o caso ante a relatora especial da ONU por tratarse dun uso sistemático do acoso xudicial, tentando criminalizar e coartar os movementos sociais para que non denuncien as ilegalidades cometidas polas empresas.